a todos. Eu, antes de nada, quería transmitir una cosa muy sincera. Falemos a lingua que falemos, todas y todos, hoy y aquí, expresamos a dor, o sufrimiento y a impotencia por tener que soportar esta Europa que, en palabras de un compañero antiguo de Loita, la brega, la Unión Europea, está confiscada por el poder transnacional, está confiscada por el capitalismo. Y eso es lo que hoy estamos expresando nos aquí. Pero también estamos expresando otra cosa muy importante en las distintas lenguas que hoy están aquí representadas: a voluntad, a determinación dos pueblos de Europa para cambiar el signo de la realidad, para construir una nueva Europa en la que todos y todas tengamos pan, trabajo, libertad, dignidad. Pero antes de continuar, permitidme que hoy las mis primeras palabras aquí sean para denunciar a carraxe, a dor que siento porque una vez una mujer más, María Elena Inzós, perdió la vida como consecuencia de la violencia machista. No podemos seguir actuando. Son tres na Galiza no que vai de ano, 22 no Estado español. Hasta cando? Chegou a hora e poño por diante o meu compromiso de traballar arreo tamén no Parlamento español para erradicar esta lacra, para conseguir políticas reales de igualdad que equiparen e recoñezan os dereitos de todas as mulleres e acabar, por fin, coa violencia machista. Ese é un dos meus compromisos irrenunciables e tende por seguro de que, se chego ao Parlamento Europeo, traballarei arreo para conseguir este obxectivo. Porque, sin mulleres libres, sin respetar los derechos de las mujeres, no habrá democracia. Pues bien, hoy reunímonos aquí en Compostela con un espíritu de fraternidad y de dignidad, para tecer alianzas entre todos los pueblos de Europa, para tecer alianzas entre la izquierda culturista europea, esas alianzas que nos permitan vivir con dignidad en nuestro país y en nuestro trabajo. Alianzas de iguales, que creemos que llegó la hora de cambiar las instituciones comunitarias, que llegó la hora de que una vez por todas se ponen a nuestro servicio, que una vez por todas dicten políticas que nos permitan vivir con dignidad, que nos permitan ser ciudadanos y ciudadanas libres, y ser ciudadanos y ciudadanas conviviendo en paz, trabajando en nuestro país, sin tener que emigrar, sin tener que marchar, como está pasando ahora mismo, que más de 100.000 mozos y mozas tuvieron que irse de Galicia para buscar el trabajo que aquí no se había. Es hora de cambiar las políticas fracasadas de la Unión Europea. Es hora de cambiar las políticas fracasadas del capitalismo. Porque, decídeme, si no es fracaso, tener un país no que más del 20%,
medio millón de persoas, como é o noso, están en risco de pobreza e exclusión social. Eso é un auténtico fracaso de que hai un derecho. É un auténtico fracaso que o 20% dos nenos e nenas desta nosa nación estén en risco de pobreza e estén pasando fame ou estén non sendo alimentadas correctamente. É que hai maior violencia para unha persoa, para unha nai, para un pai, que non poder alimentar correctamente aos seus fillos e fillas. Eso está pasando, eso aquí. Responsable de isto, a Troika, a Comisión Europea, o Banco Central Europeo, o Fondo Monetario Internacional, pero eses teñen nomes e apelidos, teñen nomes e apelidos. Chámase Partido Popular no Estado Español, en Europa, chámase complicidade do Partido Socialista. Eles introduciron a ideoloxía neoliberal nos tratados da Unión Europea. A Acta Única, o Tratado de Maastricht, son un bo reflexo da introducción do neoliberalismo na Constitución Europea. Son o reflexo claro de que están gobernando para as grandes corporacións europeas, que están gobernando para a gran empresa, para eso que se chama a mesa redonda dos industriales europeos. Están gobernando para as grandes empresas de servizos, para a banca, para eso que lle chaman, ese lobby que lle chaman, o Foro Europeo de Servizos. Para eles, exclusivamente, están gobernando. Amigos e amigas, temos que derrotar esta Unión Europea. O outro día, o señor Feijó, cando presentou o seu candidato galego, dixo de nós, da Alternativa Galega de Esquerda, que non criamos en Europa. Pois creo que lle temos que decir desde aquí que ou non sabemos nada de xeografía ou nós levamos en Europa bastante tempo. O que si non creemos é nesta Unión Europea. Por eso queremos construir outra. E por eso, dende a esquerda rupturista, dende os movimentos sociais, dende o sindicalismo, tamén dende o sindicalismo labrego, do que eu, como sabedes, formo parte e durante moitos anos participei na construción de alternativas a política agraria común con outros labregos e labregas en Europa, e donde ademais aprendí que é fundamental establecer alianzas entre iguais, que os mesmos problemas que teño eu como labrega aquí na Galiza tenenos os que son como a min e as que son como a min en Francia, en Grecia, en Italia, no Estado Español, en Portugal, en toda a Unión Europea. É tamén fora. Porque nós, os labregos e labregas, construímos unha alternativa á política agraria europea contando tamén con compañeros e compañeras de Suiza e Noruega que hoxe están fora da Unión Europea. E sabedes por qué? Porque temos moi claro que a política da Unión Europea, sexa agraria, sexa noutras políticas ou acordos bilaterais que está negociando como tratado o acordo cos Estados Unidos de América, están condicionando non só a nosa vida aquí no noso país na Galiza, non só a vida das clases populares e da cidadanía europea, senón tamén
a vida do resto das persoas de ben, das clases populares e dos labregos e labregas do resto de Europa. A fame do resto de Europa e do resto do mundo. A fame non é unha casualidade. É un designio das políticas da Unión Europea e dos Estados Unidos. A Vía Campesina é un exemplo dun movimento da rede internacional que quere cambiar o mundo. Non só o mundo dos labregos e labregas, sino o mundo das clases populares, das clases humildes, das clases traballadoras, dos cidadanos e das cidadanas de ben. Pero tamén, a nivel mundial, hai outra alianza moi importante que é a das mulleres. A Marcha Mundial das Mulleres que se constitúe para derrotar o capitalismo e para derrotar a economía. E eses, compañeras e compañeros, son os movimentos que a mí me inspiran e que cando se me presentou a oportunidade de valorar si quería ser a candidata, a vosa candidata, a candidata da Alternativa Galega de Esquerdas para a selección para o Parlamento Europeo nas próximas eleccións do 25 de maio, e cando ademais me dixeron que un dos objetivos sería colocar a nosa nación, colocar o pobo galego nesa gran alianza da esquerda, dixen: este é o meu sonho. Creo que é necesario. Estou convencida que o monstro é moi grande, pero teño o mismo convencimento que coa alianza da esquerda rupturista a nivel europeo imos poñerlle un atranco moi importante a ese avance. E hai un momento comentando con unha compañeira sobre isto, decíame que hai poucos anos un destes grandes capitalistas protegido polo réxime, protegido polo sistema, protegido, en definitiva, polos que gobernan, decía: a loita de clases non rematou, pero de momento gañámola nós. E eu quero dicir desde aquí tamén unha frase que se escoita cada vez máis na rúa: vai sendo era de comer o cambio de bando. Compañeiros e compañeiras, a Alternativa Galega de Esquerda en Europa desde Galiza vai traballar arreo para empurrar e para contribuir a que realmente o medo cambie de bando. E eu creo que sí, que xa nos teñen medo, que nos colleron moito medo por a nosa alianza aquí, por a nosa alianza co Estado, nesa coalición co Estado, e por a nosa alianza a nivel europeo, porque nós tamén desde aquí imos contribuir, e tamén imos contribuir votando a Alexis para presidente da Comisión Europea. Nos rouben bens esenciais para a vida para satisfacer a troika. Non imos permitir como home común, como auga, nos rouben. E sabede que desde decembro do 2010 o goberno galego,
o Partido Popular que governa no nosso país non dá puntada sin fío. É aprobar unha lei que privatiza a auga, que de momento non nos damos conta porque está a medio aplicar, pero seguramente as que vivides nas cidades estades pagando algo que se chama cano da auga. Que de momento no rural vibramos porque como resultado da movilización que houve protagonizada fundamentalmente por os labregos e labregas e por as persoas do medio rural, non foron quen que aplicaban de todo. Pero sabeden que temos unha lei que saca a competencia das augas do público para traspasarlla a unha empresa pública de dereito privado que se chama Augas de Galiza e que no futuro se pode privatizar. Con cal, perderíamos a ciudadanía o control sobre un ben que é fundamental para a vida. Sin auga non se pode vivir.